letras galegas vai se dedicando unha serie de autores. Neste caso, estamos no ano dun poeta cercano a nós, moitos coñecemos, por estar moito tamén pola zona de Lemos e todo eso. Neste caso, o Xio Loureira, que o que llevamos a facer unha das cantigas máis coñecidas, saben, os eidos, os grandes libros, etcétera, etcétera, neste caso, a fiandeira enamorada, fías de tal do mundo. Tamén, o ano que comence, 2011, vai se dedicar a outro dos nosos grandes poetas, a Terra de Lemos, que neste caso, bueno, a Terra de Lemos, que aquilo era nativo en Gó, no Incio, e a Lois Pereira. Así que, bueno, por ali estamos un pouco de nova boa nas celebracións das nosas letras. Fiandeira.